De 9 minutos de seguido nos dará Marcos todas las claves para defendernos, pero antes, as autocaravanas que se están convertindo no gran quebracabezas deste verán. Zonas moi congestionadas, onde xa é complicado aparcar e que a presenza destes grandes vehículos, só Cristina, agrava este problema, non? Que tal, compañeiras? Bo día. Pois, efectivamente, estades vendo aquí, neste barrio, mirade xa cantas hai. 1, 2, 3, 4 e as que veñen incluso máis tarde, no barrio de Durmideiras, na Coruña. Estamos aquí con Sami, que é o presidente da Asociación Veciñal, e que nos vai explicar pois cal é a situación que están vivindo e que xa levades un par de anos vivindo, que pasa que cada vez máis, non? Contanos. Sí, llevamos ya un par de años sufriendo un poco el parking en general. La gente pues llega después de un largo día de trabajo, intenta llegar a su casa y se ve con que no tiene dónde aparcar. Y sí, lo estamos sufriendo bastante entre autocaravanas y coches que bajan pues a hacer turismo en la ciudad, y como aquí es idóneo para aparcar porque hay sitio, pues ya la gente lo que hace es venir hasta aquí, aparca el coche, coge un bus y ya se va a hacer vida al centro. Claro. Porque aquí, falábamos antes, que aquí agora hai como 7, 8, 10, pero normalmente eso está cheo. Sí, esta parte de aquí, hoy, por el tiempo que hace, pues esto está vacío, pero toda esta zona de aquí se llena de autocaravanas e coches. E ainda así xa hai bastantes. Tamén é importante comentar que, claro, non é que se queden unha noite ao parquen o auto durante un tempo pois racional, por así decirlo, sino que quedan semanas, ¿no? Sí que hemos visto que algunas sí que llevan semanas. Al comienzo, pues claro, ves que está una autocaravana un día sí, día también, y al final pues pasa semanas aquí. No queremos estar como policías encima de ellos para ver si duermen o no, pero sí que hemos visto que hay gente que al final se queda semanas. E incluso tamén, polo que comentamos, tamén hai xente que acampa, é dicir, saca mesas, saca toldo. Sí, también lo vimos. Lo vimos en ocasiones, lo que pasa es que, claro, lo ves una vez y dices, bueno, pues igual es algo puntual, pero al final vemos que esto se normaliza. Moi ben. É importante tamén puntualizar que aquí cerca hai máis aparcadoiros de autocaravanas, e hai bastantes, e nada, 30, 40 segundos hai aparcadoiros. Entón, nada, bueno, aquí quedamos na Coruña con Sami, e xa vedes aquí no termómetro. Moitas grazas. A ti, Cristina, bueno, a ver, que facemos cas autocaravanas, Inma? Porque é verdade, claro, pois que nestas zonas onde custa aparcar, ti pensas, esta persoa aparca autocaravana, e igual bota aí unha semana. Deberían ter parkings propios, hai que ser máis laxo? A ver, hai parkings propios, pero é legal que aparquen nas rúas. Entón, eu creo que mentres que non se incumpla ningunha desas reglas, que sí que pode pasar, porque é verdade que unha vez que despregas xa as escaleiras, sacas as mesas e demais, xa estamos falando de outra cousa, e eso sí que ten que ser nun sitio propio para iso, e que ocupan o espazo dun coche, quero dicir, eu entendo que os veciños se queixan... Sí, pero botan días aí. Sí, pero como se eu vou de vacacións, aparco o meu turismo aí e despois vou... E se deixo Mercedes? Claro, é que é moi difícil de regular. É legal. María, como amante das caravanas... Sí, claro, a ver, que vou dicir eu? Ademais, nós aparcamos aí moitas veces, porque esa zona é preciosa, é o que di, préstase genial para irte a Torre de Hércules, tes un paseo inmenso, nós, mentras que non invadamos o espacio do outro, aparcamos como un coche, non desplegamos nada, tes unha plaza perfecta. Eu podo dormir hasta dentro. Eu cerro as miñas cortinas, ti non sabes se estou dentro ou se estou fora. E se quero dormir no coche non podo? Exactamente. E logo, o que sí que non podo facer é quitar o toldo, poñer os calzos, pero o que deberían de facer, a ver, isto está pasando en julio e agosto porque hai demasiada xente por todos os lados e tal. O que deberían de facer ás veces é, pois, unha norma como decir, rular a xente 2 noites, podes pernotar 2 noites, 3, para que se mova un pouco a xente, porque a nós tenos coincidido, non aí, pero en Valdoviño, que vamos o domingo e volvemos po outro domingo e ainda están os de fora cos cereales na man. Non salen de aí, xente que vai á praia, porque hai moitísima xente que vai á praia e xúntase un pouco todo nesa zona. Vamos a poñer un pouquiño de sentidinho. De orden. De sentido común. A ver, isto hai que ordenalo. É dicir, primeiro, son urbanizacións novas. Entendo eu que lle obligarían a facer aparcamentos para os pisos. É dicir, que cada piso ter
A Dormideras é un barrio antigo, quero dicir, é un sitio que xa leva, que ten moitos anos. Que teñen que ter aparcamentos. Eso foi unha das eivas que se fixeron pisos e non se controlou o tema do aparcamento. Despois, por outro lado, habrá zonas que ao mellor teñan que ser para residentes, hai zonas playeras que teñen que ordenalas para caravanas ou para tal, e ordenalo. Para eso están os concellos e para facer este tipo de cousas. A mí o da orden pareceme ben. É dicir, porque No, claro que hai que ordenar. Isto é un pouco como primeiro que chega... É sentido común, O que pasa é que sin criminalizar, se non teñen ninguna ordenación e nada, pois as caravanas aparcan onde poden. E ademais ainda hai xente que o que quere é as vistas, en vez de aparcar así, aparca así, atravesado, collendo dúas plazas de Pero que xa, medios, non botes tanto Vamos a ver, pero eso tampouco o ciclismo pode facelo, quero dicir. Es que aparcan así porque quero as vistas. Hai unha señal que dice que non se pode aparcar, que se aparca en batería. O problema é que en Adormideras non teñen zona verde onde aparcar, Mira, o que non pasa teñen é zona que de residentes. E que pasa? Que aí xúntanse as autocaravanas coas praias, porque tamén está a praia de Adormideras, que tamén é moi concorrida, e despois máis adiante hai algunha pequeniña que tamén paga a pena, pero señor que nos eles están dentro da legalidade. Da asociación. De veciños. De veciños, sí. foi por camiño máis curto, donde ten que ir ao Concello. O que pasa é que sabe que nós funcionamos mellor. Somos máis rápidos, máis ágiles. A orden Sabe de sobra onde ten que ir. E a solidaridade en xeral, porque